Sí. Vale. Quedar bien. Listo. Dedicamos un aspecto importante dentro de la asociación e proporciona asesoramiento e orientación laboral a través de traballadores actualmente, ¿no? Supoñendo con elo pois alrededor do 38%. Unha formación continua e permanente. También, lógicamente, otro de los objetivos de ASYME es la formación continua, es la formación de los trabajadores en A los cuales agradecemos súa asistencia a esta comparecencia a representantes da Xunta, a conselleira, ten a palabra en primeiro lugar o vicepresidente desde hace muchos años, ¿no? Y que es una de las líneas básicas y uno de los ejes de actuación de nuestra, con este programa, pues a todo ese personal y con Eu xa antes de saber exactamente non a cantidade que ía vir para Galicia teño feito declaracións no sentido de que non entendemos os criterios que están no Real Decreto 5. Son criterios, como saben, que basicamente van vinculados ao desemprego xuvenil e ao índice de renta, e que non teñen absolutamente nada que ver coa finalidade das axudas. As axudas son axudas directas para dar liquidez aos autónomos e para dar liquidez ás microempresas e, sen embargo, non se emprega ningún criterio de reparto que teña que ver con número de autónomos ou con número de microempresas que hai nas comunidades autónomas. Efectivamente, a Galicia lle corresponden pouco máis dun 4% dos fondos, un 4,2 creo se temos en conta os dous compartimentos, e un 4,6 se temos en conta só o compartimento de axudas a comunidades autónomas peninsulares. É un reparto que non ten nada que ver con número de autónomos e con número de microempresas que hai na comunidade autónoma. Se tivésemos en conta un criterio realista proporcional ao número de empresas, rondaríamos o 7%, é dicir, estamos falando como mínimo de que nos corresponderían 340 millóns de euros, co cal resulta absolutamente incomprensible e, na miña opinión, parece que primeiro se distribueu o diñeiro e despois se puxeron os criterios.